Este é o primeiro pirógrafo que empregaba cando aprendín a pirografar. É o típico pirógrafo tipo bolígrafo que podes atopar en calquera sitio e pode parecer unha opción moi boa cando estás a comezar e non queres gastar moitos cartos, pero ten algunhas cousiñas que a min impedíanme avanzar. Neste vídeo contoche a miña experiencia e o erro coa punta que non volvería a cometer. Nesta serie vou ensinarche os distintos pirógrafos que fun empregando, que aprendín con cada un deles. Vamos a comezar con este porque foi o que máis paciencia tive que ter. Este pirógrafo tipo bolígrafo, tamén chamado cautín de pirografía ou soldador eléctrico, podelo atopar en calquera tenda de manualidades e plataformas en liña. E máis, na descripción deixote algunha opción para que lle botes unha ollada. Pois ben, este en concreto viña no seu estoxo con 2 pirógrafos, cousa que vai moi ben, máis adiante contarei vos o porqué. Son pirógrafos que xa teñen todo integrado, o botón de encendido, a rosca de regulación de temperatura, que por certo está en concreto chega aos 490 grados, todo incluído nun mango térmico. Trae tamén un par de soportes, un para cada pirógrafo, están feitos pois dunha chapiña blanda, os meus partiron ao pouco tempo de empregalos. Normalmente colócanse así, pero bueno, como os meus están rotos, pois emprego simplemente a chapa e aí é onde apoio o pirógrafo. Trae tamén un set de lápices e unha caixiña cunha enchenta de puntas. Algunhas puntas son plateadas e outras son douradas, porque unhas sirven para soldar, como dixen antes, este é un pirógrafo que tamén se chama soldador eléctrico, porque tamén sirven para soldar, pero vamos, cousiñas moi básicas, como por exemplo bixutería. As douradas son de latón, son as que sirven para pirogravar madeira e outros materiais como coiro ou cartón. Pois iso, que por escasos 15 ou 20 euros podes conseguir un kit básico para pirogravado que trae unha enchenta de puntas coas que comezar a experimentar. Neste caso imos probar cunha punta dourada, unha punta de latón. Ten unha forma cónica e é perfecto para facer liñas. Estas puntas son de rosca, así que ímola enroscar na punta do noso pirógrafo. Dámoslle un bo apriete. Unha vez posta, enchufamos, dámoslle ao botón de encendido e subimos a rosca ata o máximo, ata os 490. Deixámolo no noso soporte mentras quenta e esperamos. E esperamos. E seguimos esperando. Si, unha das contras que ten é que tarda moito en coller temperatura, pero é normal, xa que é un aparello pequeno e básico, non ten un sistema interno capaz de elevar a temperatura a 450, a 490 grados en poucos segundos. É o normal neste tipo de pirógrafos. Fíxate onde coloco a man, a uns 8 centímetros da punta. Coloco a man aí no mango térmico que é a parte pensada para illar a calor. Se tocas a parte metálica mentras está en funcionamento, o máis probable é que acabes con queimaduras de segundo grado nos dediños. O metal quéntase de tal maneira que, como o toques, non che dá tempo nin de dicir ai. E esa distancia que hai entre o mango e a punta, eses 8 centímetros aproximadamente, son, por un lado, o que dificulta a precisión. Eu non sei ti, pero eu cando debuxo normalmente os meus dedos están preto da punta do lápis. Así controlo millor o trazo. Sen embargo, se o collo dende máis lonxe, cústame moito máis. Pois este pirógrafo é como debuxar collendo un lápiz polo cu. Non sei se me expliquei moi ben, pero se tes algunha dúbida déixamo nos comentarios. Eu intento explicarcho como boamente poida. Unha vez o pirógrafo alcanza a súa temperatura máxima,
o mango térmico xa non é tan térmico. Notarás que pouco a pouco tamén quéntase e o vas notar na man, xa que son máis de 400 grados. Podes pôr un guante para aguantar un pouco máis, pero coma pases máis de 20 ou 30 minutos de seguido pirograbando, o máis probable é que queimes a máquina. Como dixen antes, é un pirógrafo básico, polo tanto hai que darlle descansos cada 15 minutos. Se o vas a empregar a temperatura máxima, claro. Bueno, e aquí xa se nota un pouco co titubeo dos meus dedos que xa me estaba queimando un pouquiño. Baixamos a temperatura, apagamos e o deixamos no soporte. E aquí está unha das cousas boas que trae este kit, lle que trae dous. E mentres un enfríase, podes empregar o outro para seguir traballando. Poñémoslle a punta, dámoslle ao botón de encendido e subimos a temperatura. E esperamos. E esperamos. A verdade é que non calculei canto tempo tarda en quentarse, pero as esperas a verdade é que fanse longas. Unha vez teñas a temperatura axeitada, pois sigues con hilo. Neste caso estou empregando outra clase de punta, que é unha punta un pouquiño máis plana para facer sombreados, pero bueno, xa vos falarei noutro vídeo acerca das distintas clases de puntas que hai. O importante desta clase de puntas é que nunca as intentes quitar co pirógrafo estando quente. O metal en quente está dilatado e a rosca tamén. Se intentas afrouxala nese momento, podes deformar a rosca ou incluso partir a punta. E aí xa escarallarías o aparello enteiro porque xa non habería maneira de sacar a rosca do pirógrafo. Outro detalle que tampouco me gustou acerca deste pirógrafo é que co tempo a rosca de sujeción da punta tende a afrouxarse, causando este meneo na punta, complicando aínda máis a precisión e resultando bastante frustrante, pero bueno, aínda así, para practicar e facer cousiñas pequenas, pois, coma esta, pois nin tan mal. Así que este foi o meu primeiro pirógrafo. A min ensinoume a probar as técnicas máis básicas, pero tamén me ensinou a que se querías máis precisión nun traballiño, era unha ferramenta que me ia limitar moito. O sea, non é que non poidas facer un pouco de todo con hilo, o único que tes que saber un pouco que é o que che pode dar e que é o que che vai custar máis. Así que repasemos os pros e contras. Os pros é que é moi económico, é doado de atopar en tendas de manualidades en liña, trae unha enchenta de puntas coas que podes practicar e experimentar, e é doado de portar a prácticamente calquera lugar. Bueno, que tamén che vale para facer pequenas soldaduras. E as contras é que tarda moito en quecer, tes pouco tempo útil para empregalo, e o mango é pouco ergonómico e co tempo afrouxase causando un meneo na punta, que che pode resultar frustrante e difícil de manexar. Este foi o meu primeiro paso no camiño do pirograbado. No seguinte capítulo falaremos sobre os pirograbadores regulables, que cambiou totalmente a miña percepción e forma de traballar. Se queres seguir este percorrido comigo, suscríbete e cóntame nos comentarios con que pirógrafo comezaches ti.